Benvidos e benvidas ao Congreso Internacional de Educación Inclusiva. Este congreso está deseñado como un encontro internacional no que se porá de manifesto a necesidade de considerar a diversidade como un valor que implique aproveitar todas as potencialidades de cada persoa, así como a importancia de que todas e cada unha delas se sintan plenamente incluídas. Contamos hoxe cos intervencións de grandes profesionais de recoñecido prestixio no ámbito da inclusión educativa que nos achegarán a súa visión co propósito de lograr o pleno desenvolvemento persoal e garantir unha educación de calidade para a totalidade do alumnado. Unha escola inclusiva é o camiño para crear unha sociedade inclusiva. Os obxectivos deste congreso non son outros que os de impulsar unha formación específica no ámbito da inclusión educativa, ofrecer unha formación docente sólida que garanta a adquisición de coñecementos, estrategias e enfoques pedagóxicos que axuden na construción de contornas educativas inclusivas, seguras e de confianza. Sensibilizar sobre a importancia de valorar a diversidade como recurso para enriquecer a aprendizaxe do alumnado, potenciar o intercambio das boas prácticas e experiencias en materia de inclusión educativa. Hoxe imos comenzar moi ben. Vedes que estou moi ben rodeada, con moito colorido, con instrumentos musicais. Quero recibir neste escenario a uns mozos e unhas mozas que veñen dende Vigo, veñen dende Teis, madrugaron moitísimo. Eles e elas erguéronse hoxe ás 6 da mañán con toda a ilusión do mundo cargado no seu instrumento para estar hoxe aquí abrindo este congreso. Imos recibilos neste escenario entre aplausos. Eles son das Flores do CEIP Vicente Risco de Teis en Vigo. Adiante, artistas. Adiante. Eles e elas vanse colocando, vanse sentando nos seus respectivos asentos, pero quero recibir tamén con un fortísimo aplauso neste escenario a artífice, a coordinadora, eu diría que a espiña dorsal desta gran formación, a súa directora, Sandra Fernández. Por favor, Sandra, acompáñanos. Benvida. Bueno, excelentísimo señor conselleiro, autoridades, a todas, a todos, bo día. Para nós é unha honra inmensa estaros aquí neste Congreso Internacional de Educación Inclusiva. Así que, en primeiro lugar, queremos agradecer á Consellería de Educación e Cultura que nos teña convidado a participar neste acto e así poder compartir con todas e con todos vos o traballo destes nenos e nenas da Orquestra Son das Flores do CEIP Vicente Risco de Vigo. Posteriormente creo que explicaremos un pouco o proxecto, así que imos agora empezar xa con música para non facerse esperar máis. Queríamos traervos unha mostra do que foi a evolución da nosa orquestra dende que se creou hai 2 cursos e cando non tiñamos instrumentos tiveron que construílos de cartón eles. Entón, vamos a traer unha pequena mostra de cancións con instrumentos de cartón, como tocábamos inicialmente, e como fomos evolucionando hasta instrumentos reais. Así que comezaremos con un swing, o swing de Son das Flores. Nesta canción, pois, ademais de presentar as distintas seccións da orquestra,
Pois tamén contamos un pouco a nosa historia, así que se prestades atención á letra, pois a descubriredes. Moitísimas grazas, Sandra. E agora, señoras e señores, con todos nós, Son das Flores. Bueno, pois a continuación vamos a tocar, pasamos dun swing a un rock. O rock de la punta al talón. Este rock, na actualidade, xa o tocamos con instrumentos reais, pero, bueno, como queríamos amosar un pouco o traballo que facíamos cando non tiñamos instrumentos reais, pois o van facer cos seus instrumentos de cartón, como facíamos ao principio, cos instrumentos de cartón que fixeron eles e elas mesmos. Bueno, pois vamos adiante entón co rock. Perfecto.
Bueno, como vedes, cando non tiñamos instrumentos, utilizamos o instrumento de cartón para aprender distintas técnicas co instrumento, técnicas de arco, como pasaba neste rock and roll. Tamén, a continuación, vamos a tocar outra peza, tamén para que vexades que nos nosos encontros musicais, que así chamamos os encontros musicais das tardes, pois, ademais de aprender a tocar instrumento, aprendemos tamén conceptos de linguaxe musical, pero sempre dun xeito completamente práctico, mediante o instrumento e mediante cancións. Sempre todas as nosas cancións teñen un obxectivo pedagóxico. Imos velo agora coa seguinte canción, que é a canción das figuras musicais. Bueno, pois así chegamos ao final da nosa actuación musical. Vamos a despedirnos coa canción do adiós, pero bueno, antes de despedirnos, quería agradecer ao equipo que traballa diariamente con estes nenos e nenas, brindándolles oportunidades, potenciando os seus talentos e facéndoos brilar. Así que quero agradecer a Cris, Paula, Plácido, Sara, que non están hoxe por aquí, os compañeros do equipo directivo, Sandra, Rafa, a incondicional profe Merce e o resto do claustro do profesorado do CEI Vicente Risco. Moitas gracias. Desexamos que vos teña gustado a nosa pequena intervención musical e que estes nenos e nenas poidan seguir disfrutando da maxia da música e do seu poder transformador. Moitas gracias. Aquí os temos Son das Flores, que auténtica maravilla, que emocionante cando se fan as cousas ben e cando se fan con corazón e dende as emocións, pois xorden iniciativas como a que acabamos de escoitar. Son das Flores, eles van ir recollendo, van deixando pois este escenario liberado. Imoslle dar outro aplauso ben forte mentras abandonan o escenario e se levan os seus instrumentos.
Os nosos técnicos tamén están a xiña reubicando todo. Pero, Sandra, quería mentras falar un pouquiño contigo. Este proxecto Son das Flores, mente para aquí conmigo, é un proxecto sociomusical que xorde no voso centro, no CEI Vicente Risco, que está en Teis. Teis é un barrio de Vigo, non? Unha zona de Vigo. É iniciativa túa, xorde de ti, con impulso da Fundación Acción pola Música. Contanos como xorde todo isto. Bueno, a iniciativa si foi miña, pero tiven o apoio incondicional do equipo directivo do cole e de todo o claustro. Pois sí, bueno, o noso cole, como ben dicías, Belén, atópase no barrio das Flores, dai o noso nome, Son das Flores, no barrio das Flores, en Vigo. O barrio das Flores é un barrio humilde da cidade cunha gran diversidade cultural. E o que queríamos no cole pois era ofrecerlle aos nosos nenos e nenas un lugar, unha actividade musical gratuita polas tardes para que puideran atopar no noso cole un lugar de ocio educativo polas tardes. E entón así surde a Orquestra Son das Flores. Naceu hai 2 anos e surde como un proxecto que vai máis alá do musical. É un proxecto social, un proxecto pedagóxico que utiliza a música como ferramenta de desenvolvemento persoal dos nenos e de transformación social. Bueno, sorpréndeme moitísimo que xorde hai tan só 2 anos. Escoitándos parece que é unha orquestra, unha formación que ten moitísimo máis percorrido. Como foi involucrar as nenas e nenos do centro nesta aventura? Bueno, foi moi fácil porque estaban deseosos de ter algunha actividade así. Entón, pois, no curso 21-22 poñemos en marcha unha orquestra de máis de 40 nenos e nenas de 15 nacionalidades na que participa máis do 50% do noso alumnado de primaria e como vides todos que non tiñamos instrumentos reais, empezamos construindo os nosos instrumentos. Neste momento, Son das Flores foi crecendo nestes 2 anos. Xa son máis de 60 nenos e nenas de infantil e de primaria os que participan no proxecto dun total de 95 que temos no cole, entón unha alta porcentaxe. E como afecta a pertenza a este grupo? Porque me imagino que tendes que dedicarlle moitas horas de ensaio, moitas, horas que ao mellor outros nenos dedican a estar pola rúa ou noutros lados, eles están ensaiando, están aprendendo. Sí, eles van super contentos os ensaios das tardes, non lle chamamos ensaios, lle chamamos de encontros musicais. Vamos a deixar sitio para que remate todo isto por aquí. E van encantados. A verdade, incluso o primeiro ano, cando arrancamos, que tiñamos días diferentes, nos pedían ir o día que non lles correspondía ir aos encontros, pois eles iban ali igualmente. E algo que me interesa moitísimo a nivel familiar, a rede das súas familias, me imagino que tiveches unhas primeiras reunións tamén, non só co centro, senón coas familias dos nenos para propoñer este proxecto. Pois sí, inicialmente, claro, presentamos aos nenos o que queríamos facer, esta orquestra, os nenos o recibiron maravillosamente, o claustro do centro tamén, e logo nos reunimos coas familias. Cando explicamos o que íbamos facer, moitas das nosas familias son de Sudamérica, coñecen o sistema do mestre Abreu, no que se fundamenta este proxecto noso, entón xa sabían un pouco todas as bondades estas que teñen o noso proxecto, todas estes beneficios que lles dá. Implicamos moito as familias na participación do proxecto. De feito, o taller de construcción de instrumentos o que arrancamos inicialmente foi coa participación das familias, estaban os nenos, nenas, cos seus pais, nais e cos profes. Pois o que temos que facer, Sandra, é animar tamén, non, aos centros educativos que tomen nota que isto é posible, que require esforzo, dedicación, pero que as satisfaccións son moito maiores, non? A satisfacción é absoluta. E todos os beneficios que ten un proxecto como este, nos o que tentamos co proxecto Son das Flores é romper co círculo da exclusión social, tentamos facendo que os nenos e nenas, grazas á música, pois desenvolvan esas competencias intelectuais, emocionais e sociais que lle permitan crecer como persoas, mellorando, por exemplo, coa música, mellorando a súa capacidade de concentración, de atención, a súa responsabilidade, constancia, pois mellorarán o seu rendemento académico, o que redunda nunha reducción de fracaso escolar e nun futuro máis oportunidades laborais, coa práctica musical así colectiva.
Sandra Fernández, foi, creo que estamos todos e todas de acordo, un absoluto premio comenzar este congreso con Son das Flores. Canto aprendemos de vos. Moitísimas grazas, Sandra. Moitas grazas a vos.